Hai uns días entraba en funcionamento no Barbanza un punto de recarga para vehículos eléctricos. Está situado en Taragoña, na gasolinera Valcarce, e é un dos primeiros que xa están operativos na comarca. Temos outro servicio a maiores para os nosos clientes, consiste nunhas cargas eléctricas, como podedes ver, son de carga rápida, e para todos os coches. Eu creo que neste momento que somos os únicos no Barbanza que temos este servicio. O seu uso é do máis sinxelo. Moi fácil de manejar, baixas unha app onde che di o sitio máis cercano onde tes o punto de recarga, faz un cobro anticipado do que ti, que é moi fácil de levar. O tema é baixala e despois xa vai solo. Polo de agora son aínda poucos os vehículos que precisan deste servizo. Aínda así, a firma decidiu instalalo para dar resposta a quen precisa dunha recarga puntual ou rápida ao longo do día. Por agora non ten moita demanda, por aquí hai pouco, teñen que ser híbridos enchufables, pero bueno, é un avance que un ten, algo máis para poder te adiantar ao que nos ven, porque sabemos que o futuro, sí ou sí, vai a ir cara aí. Aínda así, para poñelo en marcha, a Olga tivo que superar anteriormente numerosos atrancos administrativos. Retrasouse un pouco porque, a tramitación, as compañías eléctricas non se poñen moi de acordo, unha depende da outra, estuveron os postes así inactivos por ese motivo, algo ajeno a nós, pero podo dicir que hoxe por fin están funcionando e xa salen no mapa, e xa sale Taragoña, estación de servicio Valcarce, postes eléctricos. O punto de recarga non é o único novo servizo do que dispón Neumáticos Soto, sempre en constante evolución para satisfacer as demandas dos seus clientes. Hai unhas semanas abría tamén unha lavandería, aberta os 365 días do ano. Que estamos nuns tempos que hai que diversificarse, porque está todo moi inseuro, e o que tes que tratar é de ter o máximo de servicios para o cliente. Entonces, claro, como un está pensando cal é a mellor forma, para completar o resto que temos, pusemos unha lavandería. Este servizo súmase á ampla oferta que xa ten nas súas instalacións de Taragoña, con cafetería, supermercado, lavado, servizo de taller e tenda de recambios e accesorios para automóvil.